de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Buenos días a todos, un placer recibiros na delegación da Xunta para presentar este partido que xogarase o vindeiro sábado no Pazo de Deportes nestas dúas jornadas consecutivas, un día tamén alegre despois da victoria de onte frente ao Zaragoza, que a verdade é que creo que non matemáticamente, pero sí casi oficiosamente, pois refrenda a manter a categoría pois un ano máis na mellor liga de Europa, na ACB, nun partidazo, nunha remontada en 3 minutos, pois un marcador adverso de 8 abaixo, pois ao final 5 arriba, verdad que partidazo onte. E hoxe, pois, como o de onte foi un partido patrocinado pola banca, tamén o de o vindeiro sábado é un partido patrocinado exclusivamente pola Xunta de Galicia, dentro dese patrocinio que presentamos xa fai unhas semanas co Breogán, que é un patrocinio importante, que, bueno, xa deixo tamén a salva un pouco esas cuestións, dese compromiso que ten a Xunta de Galicia co Breogán, coa afición, non só de Lugo, senón de toda a provincia, de toda Galicia, porque recordemos que o Breogán é o club de toda Galicia, que é importante, máis alá de circunscribirse só a Lugo, creo que é un club querido por todos os aficionados de Galicia e tamén de España, e a verdade é que é un placer pois, estar na máxima categoría, competindo cos mellores, con unhas condicións pois, económicas que todos sabemos que é difícil pois, enfrentarse a clubs máis poderosos, e dende a Xunta o que facemos é pois, intentar apoiar económicamente, mellorando esas condicións económicas para que o clube tamén pois, poda seguir crecendo ano a ano. Creo que tamén o traballo que se fai desde os directivos, neste caso aquí representado por Salva Arco, pero dende a súa presidenta Carmen Lence, dende o seu director xeral que é Tito Díaz, Juan Carlos, Marcos, Héctor, todo o equipo que compode, Adrián, non me quero esquecer de ninguén, pois o que compoñedes o Breogán, a verdade que pois un privilexio traballar con vos, as cousas pois, con bo traballo pois van saindo e así se demostra, non? Así que espero que haya esa sorte para esta final de temporada, que acabemos ben, que consigamos esa clasificación desexada pois, para a competición europea o vindeiro ano e que tamén pois, se consiga facer un equipo competitivo e seguir enchendo o Pazo como se fai pois, todos os partidos de liga e seguir pois, nesta competición fantástica que estamos desfrutando en Lugo, cidade, pois creo que é importante no baloncesto, con equipo masculino e femenino en divisións pois de honra e tamén pois o voleibol, en este caso con equipo femenino únicamente, o fútbol sala tamén, unha cidade pequena pero moi volcada co deporte e neste caso creo que o Breogán é o estandarte de todos eles. Así que nada, grazas por vir aquí á delegación a presentar este partido e paso a palabra a Salva Arco, que creo que é director xeral, un Tito ten outro editor deportivo, e ti director xeral, pois eso está. Somos un equipo. Un equipo. Bueno, muy buenos días a todos y a todas. Lina Candia, vicepresidenta del Parlamento de Galicia, Javier Arias, delegado territorial de la Xunta de Galicia. Muchas gracias por invitarnos a vuestra casa. Para el Club Baloncesto Breogán es un placer y un honor agradeceros públicamente de nuevo este patrocinio, ya no solo, evidentemente, el patrocinio de este próximo partido contra la Juventud, sino el patrocinio de esta temporada, así como, evidentemente, a la Agencia de Turismo de Galicia. Si me permitís, voy a utilizar una pequeña chuleta porque en un tema tan relevante no me gustaría olvidarme de nada, y es que este apoyo no solo fortalece el equipo en lo deportivo, sino que evidentemente también demuestra una visión estratégica, que es la de posicionar a Galicia como un destino donde el deporte y el turismo caminan de la mano. Y es que el turismo deportivo genera un impacto, lo sabemos todos, económico directo y positivo en nuestra ciudad y en nuestra comunidad. Eventos como el partido de este sábado frente al Juventud de Badalona no solo movilizan a la afición, sino que también impulsan sectores claves como la hostelería, el comercio local y los servicios turísticos. En ese contexto, el Breogán está viviendo, como sabéis todos, uno de los momentos más especiales de la reciente historia, ya no solo en lo deportivo, como vimos en el partido de ayer, con un auténtico partidazo, sino que también en lo social. Ahora mismo pues estamos en récord de abonados, Pazo lleno cada fin de semana,
y creando una atmósfera única que refleja sobre todo pues el arraigo, como comentabas Javier, y la pasión que tiene esta ciudad, esta provincia y Galicia por el baloncesto. Gracias a la Agencia de Turismo de Galicia y a la Xunta de Galicia por creer en el valor transformador del deporte y por apostar evidentemente por el Club Baloncesto Breogán como embajador de nuestra tierra. Juntos seguimos construyendo un proyecto que une territorio, identidad y futuro. Moitas gracias. Gracias, Alba. Despois, pois, unha das impulsoras tamén deste acordo, creo que foi o traballo tamén de Elena Candia, que agradezo a súa presenza hoxe tamén aquí nesta presentación, e a verdade é que isto non se conseguiría sen o traballo tamén de Elena, así que Elena, cerras, se queres, máis alá de todo o que se dixo. Creo que está todo dito e que efectivamente o agradecemento é meu por poder participar en construir pois unha pequena liña, non? Na historia de un clube que aporta tantísimo á cidade e a Galicia. Así que o meu agradecemento por o voso traballo e o meu agradecemento por permitirme disfrutar pois cada xornada como a de onte. Así que vaya todo moi ben, que gane o Breogán e que sigamos sendo parte deste gran proxecto. Tierra de nacer, tierra de soñar.